Pois a asociación debemos levar sobre unos 12 anos, me parece. Ahora mismo exactamente non sabría decir. E a asociación o propósito é, digamos, xuntar a xente que queremos tirar pola viticultura, tanto Negueira de Muñiz, o Concello da Fonsagrada e o Concello de Navia de Suarna, intentar unirnos para entre outras cousas, naquel momento se pensaba en poder meternos nalgún ADO. A que ofreceu naquel momento foi Ribeira Sacra, que despois non se conseguiu, e agora o paso que estamos dando é intentar sacar unha IXP propia para estes tres concellos. Complicado, sí, claro que, sobre todo porque el volumen de viñedo que hai aquí ahora mismo non é moi importante como para que de manche queiran reconocer el poder sacar unha IXP propia. Nos ao principio sí que se nos puxo algunha traba, sin embargo estamos vendo que ahora hai como menos trabas, é dicir, que parece que están máis pola labor de que realmente sí esta zona pode ter unha IXP propia e con unhas variedades propias. Para arrancar debe de haber un mínimo de tres adegas, hoxe aquí non as hai. O sea, aquí estamos arrancando, intentando arrancar a IXP con dúas. Falamos de adegas con rexistro embotellado. Adegas como tal hai máis. Aquí prácticamente todo o mundo ten a súa viña e a súa adega para el. Pero se falamos dunha maneira profesional, a día de hoxe só estamos dúas. E esas dúas adegas están no Concello de Negueira. Entón, el ampliar tanto para a Fonsagrada como para a Navia e tamén intentando que esas zonas que históricamente son zonas de viticultura, pois aí tamén se poida desarrollar esta actividade. Pois estamos, ahora mesmo somos 22. 22 dos tres concellos, eh? E tamén despois hai xente que non está, é dicir, hai xente fai para el, sobre todo xente maior, non? Xa con unha edad que non está dentro, que non quixo estar dentro da asociación, por un motivo máis ben de edad, máis que por que xa non se vían con edad para meterse a lo mellor a traballar neste sentido. A xente lo que está esperando é a ver se si realmente se consigue a IXP propia ou non. Están nese punto de a ver que pasa. Se se conseguira que dúas adegas máis ou tres se deran o paso de profesionalizarse e sacar rexistro, sería para esta zona sería moi, moi importante. O problema é que nestas zonas non hai moito viñedo. O moito viñedo desapareceu, entonces a maior parte da xente o que ten é pouca viña. Falamos xa de 2 hectáreas en adelante, se si queres soportar os gastos. E aunque ao mellor non estés ao 100% ou vivas ao 100%, che permita soportar eso. Empezamos a faer a feira do viño xa daquela cando se fixo a asociación tamén. E aparte diso estamos facendo tamén unha cata previa. O día antes da feira facemos unha cata onde catamos tanto viños de Negueira como viños de outras zonas onde teñen as mesmas variedades que nós, como pode ser a zona Asturias, San Antolín, Cangas ou Betanzos, Barbanza. Pois aquí temos a blanca lexítima, temos outra blanca que é a verdella, pero que non está reconocida nas variedades galegas de momento. Despois en tinto o que temos é a mencía, temos o verdello tinto que é o merenzao, e despois temos o tinto sorodo. Home, a blanca lexítima pola aroma e despois el equilibrio que ten, acidez, grado alcohólico, unha das variedades que quizás a día de hoxe, ao mellor por novidade, pero que máis tirón está tendo no mercado. Incluso en Galicia, zonas onde non había blanca lexítima, ahora mismo están apostando por plantar e incorporala. A verdella blanca é a que menos controlada temos, porque é unha variedade que non se tirou por ela, non se atopa non máis que aquí na zona de Asturias, lindando con nós. Despois a mencía, bueno, é a variedade máis extendida que atopasla por toda Galicia, Bierzo. Despois está o merenzao, que o merenzao é unha variedade que aquí consigue unha capa de color superior a outras zonas. E despois está o tinto xorodo que para nós personalmente, falo ahora mismo como adega, é a variedade máis interesante que temos aquí.
unha variedade con unha capa de color extraordinario, un carácter de o que se coñece como un viño galego, unha acidez importante, un bon grado alcohólico, despois ten un tanino extraordinario. Eu creo que nesta zona, polo menos, para min, é a variedade máis interesante que temos en tintos.